Hai dúas semanas pregunteille tamén pola situación de Nova Caixa Galicia e polo sistema financeiro galego e hoxe, 15 días despois, temos que constatar que todo virou a pior. Se daquela constatei, señoría, o seu fracaso, porque vostede prometera unha caixa solvente galega e nin caixa, nin solvencia, nin galeguidade, hoxe, que poderíamos dicir? Que poderíamos dicir cando se fan públicas as indemnizacións? Digo, fanse públicas porque vostedes as coñecía. Indemnizacións que escandalizan a opinión pública e diante das que a Xunta de Galiza, puidendo actuar, non fai absolutamente nada. Por certo, señor Feijó, por certo, é capaz de dicirnos hoxe aquí cales son as retribucións, cales son as condicións retributivas dos señores Castellano e González Bueno. Lo digo para non levar logo sorpresas no futuro. Debe sabelas porque vostede autorizou a conversión de Nova Caixa Galicia en banco. En segundo lugar, vostede comprometeuse poucos días antes de autorizar a conversión de Nova Caixa Galicia en banco a que, gracias a súa xestión, a Caixa ia ter unha participación do 15% no capital da nova entidade. Dixo, frente ao Banco de España, que só nos aseguraba un 9, eu conseguí un 15. Nin 9, nin 15. 6,83%. Novo fracaso, señor Feijó. E vostede insiste en colgarse medallas. Sabemos, ademais, hoxe, que vostede autorizou a conversión de Nova Caixa Galicia en banco sabendo que as condicións en que se producía esa bancarización condenaba a obra social prácticamente a desaparecer. Prácticamente a desaparecer. Os 335 traballadores da obra social, a inxente actividade que a obra social das caixas ven desenvolvendo, a pesar da desviación que houbo, cara edificios suntuarios, etc., non ten prácticamente posibilidades de subsistir nas condicións en que vostede autorizou a conversión de Nova Caixa Galicia en banco. E vostede presentou como un gran logro que conseguir introducir nos estatutos de Nova Caixa Galicia o compromiso con Galiza. Estes son os estatutos, señor Feijó. Estes. Están na página web de Nova Caixa Galicia. Busque PDF. Pode coller o menú de procura e poñer Galicia. Non aparece nin só, ningunha só vez. Ningunha vez. De compromiso, nada. Desenvolvemento económico, nada. Pero vostede, señor Feijó, vostede que nos ven contar aquí? Vai decir a verdade algunha vez? Vai decir a verdade algunha vez, señoría? Pero que máis? Por se non abondase con todo isto, nestes 15 días tamén consumouse a absorción do Banco Pastor polo Banco Popular. Unha operación que o seu portavoz, o señor Pui, saudou como positiva para Galiza, porque dixo a Fundación Barré vai manter unha porcentaxe importante nun banco fundamental no sistema financeiro español. Esa porcentaxe é o 7%. Xa se ve que o 7% é o máximo que vostedes aspiran en todo o que teña a ver co sistema financeiro galego. Dixémoslle, señoría, hai 15 días e repetímoslle hoxe. Vostede colaborou para vender Nova Caixa Galicia a prezo de saldo a especuladores foráneos. E vostede permitiu que os antigos directivos de Caixa Galicia saqueasen a Caixa levando para casa os fundos que lle negan as empresas, as familias e a obra social. Díganos, señoría, vai asumir as súas responsabilidades polo saqueo de Nova Caixa Galicia, sí ou non? Mais nada polo de agora e moitas gracias. Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta. Señoría, efectivamente, a segunda pregunta que me fai vostede en 15 días. Señor Imerich, entendo que haxa políticos que prefiran manterse ao marxe nas situacións difíciles. Galicia non necesita os políticos que non lle interesan situacións difíciles. E eu, dende logo, se hai advirto, non son dese tipo de políticos. E por eso a Xunta de Galicia actuou cando se iniciou a reestruturación das caixas de aforro galegas. Señoría, estou satisfeito de que este goberno non fixera o que fixo o goberno que vostede apoyaba durante 4 anos, mirar para outro lado. Falan vostede agora moito de levantar as alfombras de Caixa Galicia e Caixa Nova. Sí, señoría, durante 4 anos vostedes lle poñían as alfombras aos directivos e agora queren levantar as alfombras que previamente lle puxeron os directivos durante 4 anos. É sorprendente, señoría. É sorprendente. Sorprendente, señoría. Mire, eu comprendo as críticas súas que dice que deberíamos de actuar máis, e as críticas do seu socio que dice que non deberíamos de actuar nada. Pero deberían de poñerse polo menos de acordo, dado que gobernan xuntos en todas as institucións onde perden as eleccións. Señoría,
Quero dicirlle que actuamos con rigor no exercicio das nosas competencias e gobernar, señoría, e tomar decisións. Prefiro que se desgaste o goberno a que se desgaste Galicia. Vostedes, como é natural, durante 4 anos estuveron mirando para outro lado, vendo contratos millonarios, según vostede, e non facendo nin actuando. Vendo como as caixas incrementaban a súa rede de oficinas e non dicindo nada. Vendo como as caixas facían cada vez máis edificios pegados a un ao lado de outro e non dicindo nada. E agora resulta, señoría, que caeron do cabalo. Nós non caímos do cabalo, señoría. Nós estuvemos en cada escenario financeiro improvisado polo goberno de España cumplindo as nosas obrigas. Por que o goberno iniciou a reestructuración financeira? Pregúntelle. Pregúntelle o goberno que vostede apoiou durante 5 anos e o Banco de España que vostede apoiou durante 5 anos. Cal era a mellor solución? Diluirse ou manter o que podíamos en Galicia? Entendemos que diluirse, señoría, era o que quería señor o Partido Lobeira, Socialista. Chamo a orde. Vostedes non sei se tamén o querían. Silencio. Señoría, a fusión perdón, presidente. Non é unha improvisación nin unha frivolidade económica. Está autorizada e refrendada polo Banco de España, por este Banco de España, que agora, despois da fusión, dice que non valen as fusións e o que hai que facer é recapitalizar as caixas con cargo o saneamento que previamente houberan feito. Señoría, quero decirlle, con toda honradez, que actuamos e seguiremos actuando. Mire, interpusemos recursos de inconstitucionalidade contra o Real Decreto Lei aprobado polo seu goberno socio en Madrid. Vaya rematando, y estamos presidente. Intentando traballar para que o banco Nova Caixa Galicia se recapitalice. Por certo, señoría, seguimos actuando. Onte solicitei formalmente e por escrito o gobernador do Banco de España que deixe sin efecto as indemnizacións, que aplique a directiva da Unión Europea donde solicita que devolvan o diñeiro e que teñan unha retribución de 2 anos de retribución fixas. Esa é a miña competencia. Eu o solicito remate, formalmente ao Banco favor. De España. Me dá a sensación, señoría, que a vostede xa non lle interesa iso. Solo lle interesa erosionar a Galicia. A min me sigue interesando moitas defender gracias, a Galicia. Presidente. Moitas gracias. Ten a palabra para a réplica o señor Emerichcano. En fin, con toda a súa honradez, señor Feijóo, con toda a súa honradez, non é dicir moito. Mire, día 12 de decembro do ano 2010, a fusión das caixas, o concurso eólico e a xestión austera e eficiente mostran que os galegos queremos volver a falar hoxe de recuperar e consolidar a nosa prosperidade. Sabe quen pronunciou estas palabras, señoría? Vostede, en Madrid, nunha reunión da Asociación de Empresarios Galegos en Madrid. Hai 1 ano, 10 meses. Fusión das caixas, fracasou. Concurso eólico, recoñeceu aquí outro día o director xeral nunha comisión que leva 2 anos paralizado. Que nos vai contar? Xestión austera e eficiente. Efectivamente, hoxe, día prenso que onte recoñeceu aquí o seu conselleiro de Educación. Deixáronse encubrir case 600 prazas de profesores no ensino público. Ese é a súa xestión austera e eficiente. Este é a súa honradez. Este é o seu compromiso con Galiza, señor Feijóo. É este. Pero que, claro, mire, falemos realmente do que vostede pode facer. Eu non estou en contra da fusión, apoiámola. É certo que dixemos daquela en contra de bolos dous, PP e PSOE, que non se podía facer a fusión nas condicións marcadas polo señor Méndez e polo señor Galloso, que non tiña que adaptarse á lei o protocolo que asinaran estes señores, que eran estes señores os que tiñan que cumprir a lei como calquera outro cidadán. Foron vostedes os que impuseron a fusión nesas condicións. A fusión podía ser boa, sí, noutras condicións. E nos advertímolo daquela. Pero hoxe, señor Feijóo, vostede o que ten que explicarnos é por que autorizou a conversión de Nova Caixa Galicia en banco sabendo que a obra social era inviable. Por que? E non me veña a falar agora de edificios suntuarios. 21 de setembro, vostede estivo aquí en Santiago inaugurando un novo edificio suntuario. Un novo edificio suntuario. O día antes, por certo, de partir para México en compañía do señor Castellano para vender alí Nova Caixa Galicia a precio de saldo a investidores foráneos. Sei cun deles, a señora Currás, díxolle, sí,
é un bom momento para comprar barato e gañar moito diñeiro. Vostede calou. Vostede calou. Dígame, señor Feijóo, está disposto a actuar? E a Xunta de Galicia pode actuar. Ten un representante na Comisión de Control. Sabe que pode facer a Comisión de Control. Remate, señor Emerich. Non só darlle conto ao Banco de España. A Comisión de Control, cando entenda que os acordos adoptados vulneran a disposicións vixentes ou afectan inxusta ou gravemente a situación patrimonial, resultados ou crédito de entidade, impositores ou clientes, requerirá do Consello de Administración a anulación ou revocación moitas daqueles gracias, ou noutro caso a convocatoria moitas da Asamblea Xeral. Vai no facer. Moitas dígame gracias, se vai facer ou non. E, por certo... Moitas gracias, señora Imerich. Ten a palabra o presidente da Xunta. Sí, señoría, si vostede quere falar algún curso eólico, podemos falar, pero supoño que mellor non lle interesa en este momento. Si vostede quere falar de novo edificio suntuario, pois é verdad, vostedes, sendo o goberno, autorizaron, supoño, esa obra social que se iniciou e se executou durante o seu mandato e que había dúas posibilidades. Ou demoler o construído autorizado previamente para vostedes ou poñelo a disposición da sociedade galega. Creín que a segunda solución era o mellor. Creín que era o mellor, señoría. Volve a vostede a criticarme por ir a México a presentar Nova Caixa Galicia Banco diante de 400 empresarios. Creo que é moito mellor presentar ese banco diante de 400 empresarios que ir a tomar 400 mojitos a Cuba nunha feira do libro. E volvo a reiterar, señoría. Pero mire, señoría, dos 4 contratos blindados aos que vostede se refire... Silencio, por favor. Tres foron autorizados no ano 2006. Quere decir que eu vou a responsabilizar o goberno bipartito de autorizar presuntamente 3 contratos blindados dos 4 que agora están criticándose? Non. Porque sería falso responsabilizar o presidente Touriño de unhos contratos que nin coñecía, nin autorizou, nin foi sometido a informe da Xunta de Galicia. Por eso vostedes siga coa mesma falsedade co goberno actual. Eu non o vou a facer, señoría. Non o vou a facer. E volvo a reiterar. Hai 4 normativas, 2 leyes, unha instrucción e un real decreto do 2011 que acreditan que o Banco de España é o único que ten competencia. E volvo a reiterar, onte solicitei por escrito o gobernador do Banco de España en base á normativa estatal, en base ás leis, en base ás instruccións, en base aos reales decretos, que actúe, que deixe sin efecto as indemnizacións, que os directivos repoñan o diñeiro na Nova Caixa Galicia Banco e que actúe porque é un clamor social e entendo que de todas as forzas políticas, aínda que vostede aínda non se aclarou. Señor Emerich, de verdad que vostede vai a manter algunha liña de coherencia na súa exposición? Están vostedes en contra de Nova Caixa Galicia Banco, que pretende manter unha sede en Galicia. E simultáneamente están vostedes en contra de que o Banco Pastor, que se fusiona con outra entidade, poida perder a sede en Galicia. Están vostedes en contra de que se manteña a obra social de Nova Caixa Galicia Banco. E simultáneamente están preocupados porque a Fundación Barría da Maza pode perder capacidade para seguir invertindo en Galicia. Está vostede preocupado, señoría, porque a Xunta debe actuar en Nova Caixa Galicia e simultáneamente está preocupado porque a Xunta non actúa no Banco Pastor. Señor Emerich, o máximo que agora escoito é: vostedes están en contra de Nova Caixa Galicia Banco e simultáneamente nos piden que invirtamos en Nova Caixa Galicia Banco. ¿En qué quedamos? ¿En qué quedamos, señor Emerich? Remate, señor Emerich, por favor. E volvo a reiterar. Silencio, por favor. Estou a favor de que o Banco de España rectifique. Yo solicitei formalmente por escrito como presidente do goberno. Estou a favor de que se investigue todo o que haxa que investigar en Caixa Nova e Caixa Galicia, donde vostedes, xunto co Partido Socialista Obreiro Español, tutelaron cando as caixas empezaron a ir mal. Non, señoría. Remate, as caixas non foron mal a partir da fusión. As caixas foron mal e estaban mal porque o FROP se autorizou os 60 días de que este goberno tomara posesión. Vostedes, eso sí, nada dixeron a este goberno. Presidente. Señoría,
Presidente, estou moitas de acordo gracias. Con investigar todo. O que non estou de acordo é con boicotear unha esperanza financeira en Galicia que se chama Nova Caixa Galicia Banco. Moitas con eso gracias, non estou presidente. De acordo. Moitas gracias.